a unha destas manifestacións artístico-musicais da nosa querida terra, que esta noite se abriron o programa, os que non estaban ao principio non o perdan, porque é algo pouco visto e realmente de moita espectacularidade. Querido Alexandre, boa noite. Boa noite, que tal? Chámanse rondalla. Rondalla, sí. E onde están as bandurrias, os laúdes, as mandolinas? Aquí non hai unha destas. Non, estas non son as típicas rondallas que coñecemos. Son rondallas do sur de Galicia. Son rondallas do sur de Galicia que veñen un pouco como Se herencia ven ahora, dos ranchos está con de nos ahora reis. en Rubí de Malas. Como as rondas que lle facían a xente polos reis que iban polas casas e pouco a pouco se foi convertindo en eso. Buscando o aguinaldo e a raíz diso, pois pouquiño a pouco, o que eran 5, 6, 7, 8 rapaces se convertiron en rondallas como esta de 136. 136. Bueno, e entón, non hai bandurrias, non hai laúde, non hai guitarras. Bueno, vemos que hai instrumentos de vento, hai instrumentos de percusión, pero hai algún instrumento, por exemplo, vindo un dos que estades aí que lle chaman Cristo. Acercádevos por aquí un momento, sois tan amables. Isto é un Cristo. Isto é un Cristo que é un instrumento de percusión, en definitiva. Como te chamas? Ismael, hola, dalle un pouquiño, podemos facer sonar con que tocas o Cristo, dime un pouco para... Sentada por aquí atrás e despois co oeste, pois... Pili. Espera, claro. Son as ferreñas e... Mira as uñas, carai. Moi ben. Outro que tamén é de percusión, non te movas. Un ras... Como se chama? Ferreña. No. Charrasco. Que hai unha charrasqueira. Ven para aquí, porque ademais esta charrasqueira estuve me fixando antes. Ela non me dixo nada, pero fixeime nas uñas. O das uñas ven despois. Isto como é? Isto é un... Unha charrasca. Como soa a charrasca? É certo que isto é artesán? Feito a man. Feita man de que? De chapa. Sí. Chapa. Moi ben. Bueno, depois están castañolas, as gaitas, os saxos, todo isto Eu que dices xa... que non te digo nada, Somos eruditos pero- musicais, xa coñecemos aquí no lugar. Pero estas cosas, digamos, las grabando cosas, o tamén. Cristo e máis a charrasca. Pero veña para aquí, ven aquí, Vanessa, ven aquí, Vanessa. Isto é algo moi... Mira o que levan as uñas. Non sei se se verá, a ver se aparece... Aí está, o anagrama de Luar, verdad? O logotipo de Luar. Bueno, queridos, oye, un placer, gracias por vir. E logo está a monteira que leva Alexandre, que é o gran jefe aquí da banda. É así, a túa monteira tamén está aí. Oye, espectacular isto, Vanessa. Fixéchelo ti? Un placer. E a continuar con esta preciosa tradición. A ti? E as miñas compañeiras de Bade Manicos. Pero que, tedes sodes artistas, vos dedicades a isto. Temos un salón de manicuras. Rondalla de Santa Eulalia de Aquios. Porriño. Esa que leva, espera, señor, este que leva. Tiña que haber dito Un beso. porriño, joder. Esta leva o logotipo da Televisión de Galicia, o primeiro que houbo. Mira. A ver, espera. Mira, a ver se conseguimos que nos brilla un pouco. TVG, mira, ese que está no medio, xusto máis longo. Que sea o antigo de todos, Eso porque que este xa mira. ten máis menos. E que é precioso. Ese é un regalo para os vellos de Luar. Para... Sí, bueno, como a ti, xa me gustaría ter os teus anos, bueno, xa estive. Bueno, queridos, oye, un placer, gracias por vir esta gran manifestación. Se vos parece charrasqueira, dixen ben, colócate no teu sitio, moitas gracias tamén. Querido Cristo, un placer coñecerte, Bueno, pasan para ali. Alexandre, un placer. E a continuar con esta preciosa tradición. E vostedes disfruten desta monumentalidade de expresión musical do sur de Galicia. Vamos alá. Forte aplauso, son Rondalla de Santa Eulalia de Atios.
Sofía e Xavi, né? Inxentes aplausos para a rondalla Santa Eulalia de Atio. Non me digan que non é Está Alexandre, o seu director. Magnífico espectáculo, noraboa. E un saúdo para